Entramos, polo tanto, xa no Contrastes de hoxe aquí en Canal Rías Baixas, un programa que vai ter primeiramente unha entrevista con unha das mulleres máis importantes, decía eu, unha das mulleres máis poderosas de Pontevedra e de Galicia. E logo falaremos con outras mulleres a propósito deste chamamento á folga de mulleres do 8 de marzo. Unha folga que vai facer a nosa invitada, teño entendido. Carmela Silva, presidenta da Deputación Provincial de Pontevedra. Como está? Benvida. Moitísimas gracias, É un vostede placer. unha das mulleres máis poderosas de Galicia? A verdade é que me fai gracia, non? Sí. Pero bueno, o certo é que a min me encanta que as mulleres teñan poder, que teñan a mitad do poder, o 50% do poder. Tristemente, a min sempre se me presenta como a primeira muller que foi voceira dun grupo parlamentario no Senado, a primeira presidenta dunha deputación en Galicia, non en Pontevedra, en Galicia, ainda son a primeira exclusivamente. Eu espero que isto poida cambiar e que vostede poda decir teño aquí conmigo a moitas mulleres poderosas de Pontevedra, de Galicia e de España, non? Así que sí, teremos que ir camiñando cara a que haxa moitas mulleres que teñan poder, que é o mesmo que decir que capacidade de decisión. Por iso vai facer vostede mañán folga, verdade? Si, eu mañán xa anunciei fai moitos días que vou a facer a folga de 24 horas porque creo que eu son unha representante da cidadanía e, polo tanto, creo que teño que dar exemplo e teño que poñerme diante dunha reclamación que é a máis xusta que existe na humanidade, que é que se rache coa discriminación e as desigualdades que padecemos as mulleres en todo o mundo. Así que mañán eu farei folga e ademais tamén teño pedido eu e todas as deputadas provinciais, porque tamén elas van a facer todas folga, que nos desconten o salario ese día, porque eu creo que tamén temos que dar exemplo, verdad? Moitas mulleres van ir a folga, lles van a descontar o salario de ese día, eu creo que nós tamén o temos que facer. Chegamos a este 8 de marzo de algún xeito de unha con unha vaga, digamos, especial de toma de conciencia, de sensibilización completamente diferente, moitísimo máis acentuada, se cabe, que en anos anteriores. Pode ser polo Me Too, pode ser por outras cosas, pero que está a pasar? Que detecta vostede como muller e como política que está a pasar este ano a diferencia de outros anos anteriores? Está claro que no mundo está acontecendo algo, non? Eu creo que movimentos como Me Too tiveron unha forte impronta, non, na conciencia colectiva das mulleres en primeiro lugar, pero tamén dos homes, Sí. do conxunto da humanidade, como esa gota de auga que rebasa o vaso e que de repente algo que todos deberíamos ser conscientes, todos e todas, xurde, non, con unha enorme forza, e certamente este 8 de marzo vai a ser un día moi especial, vai quedar marcado na historia da humanidade, igual que quedaron marcados outros feitos, como a revolución das sufraxistas, pedindo o voto para as mulleres, que é o mesmo que decir que houbera voto universal, que realmente, verdad, ese dereito fora un dereito universal para todas as persoas. Eu creo que este 8 de marzo marca tamén un antes e un despois da loita das mulleres. Onte veíamos que se fixo unha enquisa na que se preguntaba a homes e mulleres se opinaban que esta folga de mulleres do 8 de marzo de 2018 era unha causa xusta e o 82% da poboación decía que consideraba que era unha causa xusta, mulleres e homes. Por lo tanto, sí, é certo, algo está a acontecer no mundo donde estas reclamacións de igualdade que levamos tanto tempo facendo as mulleres se convertiu en algo universal, que vai obrigar os gobernos das comunidades autónomas, de España, de Europa, do mundo a tomar decisións que se teñen que plasmar en leyes que permitan rachar con estas discriminacións. Digamos que a vez que está máis nas axendas das institucións, dos políticos, dos partidos, dos que teñen que tomar as decisións, os problemas das mulleres, a diferencia do que pasaban anos anteriores, que quedábamos no discurso oficial e non pasábamos de aí? Bueno, eu creo que hai diferentes etapas na historia, non? Eu quero recordar que no ano
2007 se aprobou unha lei de igualdade, Sí. se aprobou unha lei contra a violencia de xénero, que se tomou a decisión de subir as pensións mínimas, as non contributivas, que 80% as cobran as mulleres, polo tanto, non é certo que non estivera na axenda política. Leva a igualdade sin estar na axenda política dende o ano 2011, onde desapareceu total e absolutamente, non? Non somente paralizando a aplicación desas leyes, sino tomando medidas como, por exemplo, paralizando a aplicación da lei de dependencia que tanto influe na liberdade das mulleres, porque somos nós as que nos dedicamos aos cuidados das nenas e dos nenos, dos maiores, das persoas con diversidade funcional. Por lo tanto, desapareceu en España dende o 2011 da xenda política. Antes estaba ademais en primer termo, non? Así que a partir de mañán, do 8 de marzo, o colectivo de mulleres xa teñen dito que isto vai a ser o pistoletazo de salida de unha reclamación global para todos os gobernos, porque esta é unha reclamación global, é unha reclamación mundial, non é contra ninguén, é a favor da igualdade e, polo tanto, a favor da humanidade. E sí que vai ter que entrar, eu non teño ningunha dúbida, na xenda política. Eu estaba antes comentando aí detrás, en bambalinas, que as mulleres do Partido Popular, as ministras, por exemplo, a ministra de Agricultura, señora Tejerina, saiu dicindo que ele iba a facer unha huelga a japonesa, que iba a traballar moito máis o día 8 de marzo. Onte mesmo saiu o presidente do goberno, Rajoy, dicindo que ele non estaba de acordo con esa posición que as súas ministras tiñan defendido, porque é consciente o presidente do goberno que hai unha marea de mulleres movéndose a prol da igualdade que é imparable e que hai que poñerlle oídos e hai que ter sensibilidade, porque o que se reclama é absolutamente xusto. Ninguén pode cuestionar que hai razóns para ir a esa folga de mulleres mañán. Hai moitísimas razóns e algunhas delas, probablemente as máis suliñables, nos levan por un, digamos, paisaxe, por unha paisaxe tan variada e tan increíblemente preocupante aínda como a violencia de xénero ata a fenda salarial, pasando, por exemplo, pola conciliación ou pola necesidade da maternidade, pero de compartir, digamos, as tarefas e os deberes no hogar. Imos por partes. Como se leva a fenda salarial na Deputación Provincial de Pontevedra? Porque, supoño, claro, dígolle eu, é vostede unha das políticas, unha das mulleres máis poderosas de Galicia, pero probablemente haberá moito que traballar aínda para superar precisamente esa fenda salarial, porque ven vostede do que ven, non? Anteriormente, claro. Mire, nos acabamos de aprobar un plan de igualdade na Deputación de Pontevedra. Increíblemente, na Deputación de Pontevedra non había un plan de igualdade que é obligatorio según a lei. Todas as administracións públicas teñen que ter un plan de igualdade. O primeiro que fixemos foi un análisis moi rigurosa e pormenorizada da situación laboral, tanto de a ocupación de postos de dirección na Deputación como que ten que ver cos salarios, e a partir de ese análisis aprobamos o plan de igualdade con medidas concretas que nos van a obrigar, porque o plan de igualdade é de obrigado cumprimento, valga a redundancia, a que teñamos moi en conta que haxa máis mulleres en altos cargos e que loitemos contra as fendas salariais. Había moita fenda? Polo tanto, non había moita fenda, porque claro, na administración pública, a diferencia do resto de actividade económica, na administración pública, os salarios están establecidos tendo en conta pois as responsabilidades que teña cada funcionario ou funcionaria e tamén o nivel de cada un, non? Si eres C1, pois hai un salario, si eres C2, si eres grupo B, grupo A, grupo A1, entonces están estipulados os salarios. Que ocorre?
que normalmente na administración pública a fenda salarial se produce polos complementos, e os complementos sí que son maiores para os homes que as mulleres, e aí onde imos ter que traballar para igualar eses salarios, pero agora sí que xa temos a realidade contrastada a partir de ese análisis, un plan de igualdade que vai marcando todas as pautas a conquerir dentro da Deputación de Pontevedra. Eu xa lle digo que vamos a traballar para que non haxa fenda salarial e para que as mulleres teñan os mesmos dereitos que os homes na medida das nosas competencias, claro, porque nós tamén estamos atados de pés e mans porque dependemos de que haxa leyes que permitan esa toma de decisións, pero en todo aquelo que poidamos facelo, imos facer porque temos ese plan de igualdade. Fala vostede que precisamente traballadores públicos, que además son traballadores evidentemente que teñen unas condicións mellores co resto dos sectores económicos que dependen, por exemplo, da iniciativa privada, a fenda salarial establecese a partir precisamente dos complementos. E moitas veces os complementos son aqueles os que teñen que renunciar as mulleres para ser nais. É precisamente ese un dos vieiros polo que hai que atallar esta situación. Que se pode facer? Mire, eu estou moi preocupada por ese discurso, non, que as mulleres en representatividade, que son dirixentes do Partido Popular, están poñendo enriba da mesa, dicindo que o problema da brecha salarial, da fenda salarial, ten que ver exclusivamente coa maternidade que se produce cando as mulleres... A ministra Báñez dixo, por exemplo, onte. Realmente, eso non é certo. Non hai ningún dato que avale que exclusivamente sexa eso. Certamente, cando as mulleres deciden ser nais, como son as que en primeira persoa se encargan do cuidado das súas fillas e dos seus fillos, teñen que renunciar pois a ter máis actividade, teñen que renunciar a horas extras, teñen que tomar a decisión moitas veces de que o seu traballo sea a tempo parcial e, polo tanto, pois van reducindo o seu salario. Pero a fenda salarial se produce moito antes, se produce incluso cando entramos no mercado laboral. Mire, para poñer un exemplo que todo o mundo entenderá, moitísimas mulleres estudian carreiras, por exemplo, que teñen que ver co sector da viticultura, por exemplo, enólogas, por exemplo. Hai un número similar de homes e de mulleres que estudian esa carreira. Cantas directoras, enólogas, coñecemos de bodegas? Hai pouquísimas. Aí xa se produce a primeira fenda salarial, porque elas que teñen os mesmos coñecementos, currículums extraordinarios, sin embargo, teñen moitísimas dificultades para dirixir, por tanto, para ter os salarios máis altos. Sempre entran ao mercado laboral en postos de traballo que teñen un salario máis baixo. Eso sí, entran con menor salario, con menor poder de decisión, pero fan o mesmo traballo exactamente igual. Por lo tanto, a fenda salarial se produce cando entramos no mercado laboral, cando decidimos ser nais e tamén cando deixamos o mercado laboral, cando nos xubilamos, porque as pensións en Galicia, por exemplo, son un 40% máis baixo as das mulleres que as dos homes. E, por lo tanto, non é certo que sexa exclusivamente a maternidade. A maternidade ven a profundizar na fenda salarial, pero se produce moito antes. Por lo tanto, hai que actuar en todos os ámbitos donde se produce. Claro, isto é terrible, porque a xente ten que saber non só que isto é unha causa xusta, porque falamos de que as mulleres somos o 52% da poboación, sino porque, ademais, somos o 58% das tituladas universitarias. Polo tanto, somos unha parte importantísima da poboación, moi formadas, con moita capacidade, con moito talento, e cando non somos capaces de participar no mercado laboral, na dirección das empresas, cando non estamos no Tribunal Constitucional, cando non estamos no Tribunal Supremo, cando non estamos nos altos cargos das empresas máis grandes do país. Foi presidenta do goberno, por exemplo. Presidenta do goberno. E cando en comunidades autónomas hai pouquísimas mulleres, en Andalucía e en Baleares, de 17 comunidades autónomas, cando o número de alcaldesas en España non chega ao 30%.
E, sin embargo, repito, somos o 52% da población e o 58% das persoas tituladas do noso país. Este país está deixando a un lado o 58% do talento. Como non hai razóns para ir a esa folga, verdad? Brecha salarial, incapacidade de estar nos lugares de decisión, o que vostede decía, que é terrible, non? Que a violencias machistas, non? O ano pasado se asesinaron a 55 mulleres. Este ano xa van 4 mulleres asasinadas. É terrible. A sociedade non pode consentir estas cuestións de discriminación que padecemos as mulleres. E que queremos coa folga do 8 de marzo? Pois queremos facer un canto a que a igualdade e a liberdade sexa o mecanismo que funcione na humanidade. E quen se vai a ser protagonista dese cambio? Eu, que son muller, pero vostede tamén, porque vamos a vivir realmente nunha sociedade máis democrática, porque se o 52% da poboación está aislado, se non ten as mesmas oportunidades, se non ten os mesmos dereitos e se ademais somos maltratadas chegando ao asasinato, de verdade, cosea a democracia. Isto é un proxecto para todas e para todos, non? Está claro, estamos prácticamente fora de tempo xa, pero eu non quería rematar esta entrevista con vostede e logo xa pasamos a charla cas demais invitadas con un titular a modo de, digamos, de pronóstico. De todos os xeitos, pase o que pase mañán, haberá sempre un antes e un despois deste 8 de marzo. Sin duda, haberá un antes e un despois deste 8 de marzo. Eu non teño ningunha dúbida. E ocurrirá en todo o planeta. Así que eu creo que o que vai acontecer mañán é un aire de fresco, é un soplo de aire fresco que dá optimismo, que ten que facer que todas e todos, as mulleres e os homes, nos sintamos felices de que sí, agora algo vai a cambiar. Outro día decía Fernanda Tabarés nas xornadas que tivemos no encontro, as mulleres que opinan son perigosas desta vai, non? Que tan noso ese desta vai. Eu creo que desta vai. E iso será fabuloso para vostede, para min, para todas as mulleres e para todos os homes. Para a sociedade, que é o máis importante, sí, señor. Moitísimas grazas, un placer, como sempre, con vostede charlar nesta ocasión ante unha data que estou absolutamente persuadido, igual que vostede, que vai ser absolutamente histórica. Eu non quero rematar sin felicitalos por este programa, porque nós necesitamos moitísimos os medios de comunicación, que son os que teñen a capacidade multiplicadora de que as mensaxes cheguen á sociedade. Así que eu sí que os quero felicitar a todas e a todos vos. Gracias. Moitas grazas, Carmela Silva. Enseguida continuamos aquí en Contrastes, xa na charla cas restantes invitadas de hoxe. Ata agora mesmo. En Contrastes, en Canal Rías Baixas, estamos a falar a partir de agora, durante os vindeiros minutos, de esa convocatoria prevista para mañán, 8 de marzo, e as diferentes posicións que de algún xeito están aquí representadas por tres mulleres que ostentan diversas responsabilidades públicas e manteñen as súas opinións que coñeceremos no transcurso da seguinte charla que ocupará esta última hora de Contrastes de hoxe en Canal Rías Baixas. Así que, sin máis dilación, vou presentarllas. Trátase, primeiramente, de Marián García, deputada autonómica do Partido Popular. Que tal, Marián? Benvida, grazas por estar aquí con nós. Anteriormente, concelleira tamén precisamente en temas de igualdade no Concello de Vigo, na cidade de Vigo, verdade? Sí, levei varias responsabilidades dentro da oposición. Bueno, por suposto, a igualdade tamén sempre foi un pouco, non, o motor da miña carreira política, sí. Concelleira de Igualdade, Servicios Sociais, Educación e Cultura do Concello de Pontevedra. Non, Educación, Cultura xa non, verdade? Non servicios sociais. Non servicios Cultura, sociais. educación e igualdade. Fixen un Cristo. Carme Fouces, que tal, Carme? Hola, bo día. Moitas grazas. Concelleira do Bloque Nacionalista Galego, persoa con la que tamén tiven oportunidade nos últimos meses, precisamente, de participar en roldas de prensa e, sobre todo, debates a propósito da violencia de xénero, que é, por certo, unha das variantes que ten reivindicativa moi importante a data de mañán. Falaremos diso. E, finalmente, Pilar Seoane, que é profesionalmente
directora de unha oficina do SEPE. Servicio Público de Emprego Estatal. O INEM de toda a vida. Exacto. Ademais, sindicalmente ten unha alta responsabilidade no sindicato Comisións Obreiras, é precisamente representante de Comisións Obreiras ante a Administración Central. Normalmente vostede séntase a menudo cara a cara coa ministra Báñez, non? Coa ministra non, porque eu son responsable da sección sindical estatal do Ministerio de Emprego. Estiven outro día co secretario de Estado de Emprego, sí. A ministra é máis difícil de pillar. Como ven, as tres teñen as súas respectivas facianas públicas, as súas responsabilidades, tamén evidentemente as súas respectivas ideoloxías. Imos coñecer, a partir de aquí, como encaran cada unha de vós, e sobre todo que pensan e crucen as vosas ideas, que trátase diso para que os espectadores e as espectadoras saquen as súas conclusións. Primeira cuestión, que van a facer mañán? Vostede vai facer folga, sí ou non, e por qué? Pois mira, mañán teño unha comisión no Parlamento de Galicia, temos a Comisión Octava de Pesca e Marisqueo, e, por suposto, penso acudir, penso ir a traballar e non vou facer folga. Tampouco acudirei á manifestación deste 8 de marzo, creo que este 8 de marzo é un día moi importante, un día que debemos traballar en positivo, que debemos aunar esforzos todas as mulleres, traballemos no ámbito político que traballemos nas organizacións que traballemos, para pôr en riba da mesa todas aquelas cousas que creemos que son fundamentais para cambiar a vida, para mellorar a vida das mulleres, que ao final é a vida de todos, porque lembremos que somos a mitade da poboación, co cal todas temos un papel fundamental. É algo máis que a mitade da población. Algo máis, no caso de Galicia, curiosamente. É un dos moitos números que temos que revisar, porque é curioso, non hai correlación despois co desempeño de cargos públicos, etc. Vostede representa un cargo público e concelleira no Goberno Municipal de Pontevedra. Teño entendido que tanto vostede como as restantes mulleres que forman parte do Goberno Municipal si van facer folga mañán? Sí. Imos facer folga todas as responsables do Goberno Municipal do Concello de Pontevedra, porque realmente non atopamos ni unha sola razón pola que non facela. É dicir, eu creo que todas as cifras, todos os indicadores, todo estaba pedindo a berros unha forte movilización e un petar na mesa dunha vez, porque durante todos estes anos pois estiveron intentando achegar posturas, se estuvo intentando traballar no ámbito máis do consenso e estamos onde estamos, cos datos que estamos e na situación na que estamos. Por lo tanto, creo que xa é tempo xa houve, creo que bastante paciencia durante moitos anos, o movimento feminista estivo bastante retirado do combate de primeira línea durante anos, abrindo un pouco o tempo, o debate e o consenso. Os resultados son nefastos, polo tanto é necesario volver a reivindicar dunha forma contundente que hai que ir ao tema histórico de que nunca se avanzou en feminismo, é dicir, nós hoxe estamos en política ou estamos en responsabilidades sindicais ou de calquer outro tipo, grazas a que outras mulleres hai moito tempo bateron na mesa como hoxe estamos baténdonos. Se non, hoxe non estaríamos aquí. Pilar, e vostede vai facer folga? Por suposto, eu vou facer a folga que convoca a Comisións Obreiras, neste caso Comisións e UGT convocan tamén os homes porque entendemos que a outra mitade da poboación ten que estar comprometido na consecución da igualdade e temos unha cousa clara, non é o mismo ter dereitos reconocidos legalmente que poder exercelos e as mulleres maioritariamente non poden exercer os dereitos na mesma medida que os homes. Como decía Carmen, sí que temos a necesidade de decir basta e hai que empezar a traballar para conquerir que as mulleres podamos exercer os dereitos. E aí teñen moita responsabilidade quenes gobernan, porque as políticas públicas son as que modifican os comportamentos. Entón, eu penso que isto ten que servir para que se produzca un cambio, un toque de atención e para empezar a traballar de verdad en prol da igualdade. O lema é paran as mulleres, parase o mundo, non?
acaba de suliñar vostede un dato que, sin embargo, ou un matiz, máis exactamente, que diferencia, por exemplo, os sindicatos de clase de ámbito estatal, como Comisións e UGT, con respecto precisamente aos sindicatos como o Sindicato Nacionalista CIGA, e que eu que tamén o Bloque Nacionalista Galego, que chama exclusivamente a folga ás mulleres. Por que esa diferencia? Pregunta para ambas as dúas. A ver, no noso caso, o que pretendemos, aproveitando esta maré e parece que este bo ambiente que se está creando alrededor desta movilización que vai a ser a nivel internacional, recollemos un pouco a luva que manda pois máis o que son os colectivos feministas que estaban falando durante moito tempo sobre o tema de visibilizar as mulleres, visibilizar a cuestión das mulleres. A nós nos parecía unha boa estrategia, diferente, e ademais, bueno, pois ten unhas singularidades que creo que ten bastante que ver cas circunstancias nas que as mulleres estamos en este momento, e creíamos que os nosos compañeiros, os homes, teñen mil maneiras de apoiarnos e de facer un traballo en positivo para a causa das mulleres en este caso, que efectivamente tamén lles atinxe a eles e que eles tamén serán beneficiados no momento en que poidamos estar en unha sociedade máis igualitaria, pero tamén é certo que eles teñen que aprender a perder algúns privilexios e iso, ao mellor, temos algún problemilla aí. De todas maneiras, nos buscamos esa visibilización fundamental, buscamos máis ese modelo islandés de 1975, onde as mulleres saliron 25.000 mulleres á rúa dunha población de 300.000 persoas e que foi unha verdadeira revolución e que deu un pistoletazo de saída para un gran avance. Por lo tanto, nos en este momento estamos máis en esa clave, nos parece que sería unha boa cousa xuntarnos as mulleres. Plantexades a posibilidade de que os homes participen activamente na folga. Que entendemos que os homes teñen que ser corresponsables no cambio e na modificación. É verdade que as mulleres fixemos o camiño da casa ao emprego fora da casa, pero seguimos asumindo o 70% do traballo que se fai nas casas de cuidado e o traballo doméstico, non? Os homes teñen a consideración de totalmente dispoñibles. E máis, están liberados casi do traballo na casa. E máis, incluso están liberados en ocasións do seu propio cuidado, porque teñen outras persoas que o cuidan. Entendemos que chamalos á folga tamén é, de alguna maneira, pillalos, que se comprometan coa igualdade de xénero, non? Eu creo que van a estar encantados con ir á folga e non quedarse coidando a ninguén. Son 2 horas, logo poden cuidar todo o día. Comisión CUGT convocan 2 horas. Enseguida falamos de xeito máis aberto para que tamén participe Marián, cando queira, de todos os xeitos, pero bueno, como estamos cos matices específicos do chamamento da folga, a posibilidade de ofrecer que as mulleres, por exemplo, que queiran e poidan parar, fagan 2 horas para non prexudicarse nas súas retribucións ou por medo, evidentemente, de represalias que pode haber, é precisamente un resorte intelixente para garantir precisamente unha maior participación? É que, mira, en España, máis de 3 millóns de mulleres, 3.200.000 mulleres, están por debaixo do salario mínimo interprofesional, vale? As mulleres, ademais, as ocupacións feminizadas son as que están con menores salarios e as máis referenciadas a salario mínimo. Un día de desconto pode supoñer 40 euros en un salario pequeno ou incluso máis. Esos 40 euros poden supoñer o recibo da luz dunha familia cando se cobran 600 ou 700 euros ao mes, non? Entón, desde ese punto de vista, para intentar que participaran máis mulleres, por eso eu penso, non estiven na Executiva Confederal que decidiu isto, non? Pero que eu penso que o debate centrouse máis en conquerir, posibilitar a participación de todas as mulleres que quixeran facelo, que non lle supuxera un coste moi elevado, non? Sin embargo, creo que o enfoque que desde a parte da CIGA que había máis o respecto da fraccionamento era máis pensando nesas mulleres coidadoras porque evidentemente
somos maiores de idade, somos mulleres, pero somos maiores de idade. Unha folga sabemos o que supón. Homes e mulleres, cando van a folga, independentemente do salario que percibe, saben que é unha loita dolorosa e custosa. Entón, que as mulleres non poidamos ter descontos salariais, pois claro que podemos telos e debemos telos porque vamos a exercer ese dereito á folga, non? Que pasa? Que hai mulleres que a maioría das mulleres están en situacións de que non cobran nin salario nin tenen xornada laboral porque están coidando e porque están atendendo a dependentes ou a menores. Entonces, unha forma de posibilitar que esas persoas tamén se sintan interpeladas e non nos abandonen no camiño é dar esa posibilidade, ese fraccionamento, porque evidentemente a maioría das mulleres que están en esa situación non van facer a folga todo o día. Agora ben, mulleres como a min, que teño o meu salario e que podo permitirme de alguna maneira decir, bueno, vaime doer no peto, pero asumo esa dor porque, bueno, pues que me desconten o que me teñen. Entonces, eu creo que eu sí que teño que dar un paso á fronte, nós, as persoas que poidamos, sí que deberíamos dar un paso á fronte e asumir pois a xornada laboral completa como folga, en solidaridade tamén un pouco das mulleres que se teñen que acoller solo a esas 2 horas. Sen dúbida. Enseguida, pido por favor aos compañeiros de realización que teñan preparada unha enquisa que fixemos nas últimas horas precisamente para medir o grado de sensibilización, de toma de conciencia que hai entre a xente. Tivemos unha reacción un tanto dispar, pero bueno, eu non quero prexuzgar, me gustaría que miraran e logo saquen vostedes as súas propias conclusións. De calquera xeito, sexa cal sexa o resultado da convocatoria de mañán, estaríamos de acordo todas vos en que, incluída vostede, en que haberá un antes e un despois deste 8 de marzo, moi a diferencia dos anteriores 8 de marzo. Evidentemente chega con unha carga de reivindicación e de toma de conciencia e de sensibilización que non coñecimos en años anteriores. Eu teño esa sensación, non sei se vostede tamén. Sí, dende logo creo que va a haber unha mobilización moi importante. Moitas persoas que eu coñezo e que poden non ter estar afiliadas a ningún partido político, nin estar simplemente bueno, pues con unha organización dentro dunha organización sindical, nin unha asociación feminista e que van participar na folga. Por que? Porque dende logo hai moitas cousas por facer. Claro que sí, a maior brecha a temos no momento da nosa idade nos que nos dedicamos á maternidade ou na idade reproductiva, por decirlo de algún xeito, non? Porque hai unha reducción na xornada laboral, porque temos que atender máis a nosos fillos e todo iso nos afecta moito máis as mulleres. Exactamente igual que as nosas nais que han sido grandes coidadoras, que han estado en casa atendendo os seus fillos, que moitas delas non traballaban e que agora son persoas que non teñen traballo, que todavía son mulleres xoves e que de algún xeito ven que a súa vida se ha dedicado a que outras, a que os seus fillos, as súas fillas poidan sair adiante e que poidan ter unha mellor esperanza de vida, por decirlo de algún xeito, non? O que podan ter esos empregos que elas, ou esa formación que elas non conqueriron. Por suposto que hai moitas mulleres que se sinten, e moitos homes tamén, claro que sí, porque a igualdade, como decía a compañeira de Comisións Obreiras, que a igualdade ten que ser para todos, para os homes e as mulleres, e debemos contar con eles. Esas exclusións, creo que non han lugar, que evidentemente ten que ser un movimento, pero un movimento en igualdade implica a todos e a todas, non solamente un movimento das mulleres. Chegamos a este 8 de marzo de xeito especial con unha carga, digamos, de toma de conciencia máis xeneralizada en toda a sociedade, particularmente na sociedade femenina, e ten moito que ver en isto movimentos desde o Me Too ata... O Prima Acoso. Por exemplo, que foi copiado do Me Too. Claro, ou por exemplo, incluso, bueno, que deu lugar a polémica, además, entre os dous partidos políticos, o famoso Ataicona, por exemplo. Ataicona, sí. Claro, pero digamos que todos os vehículos son válidos pensando no interese final. O interese final é o chamamento a toma de conciencia. Cada un logo materializa como que. Eu creo que aquí dá igual a palabra que se utilizara.
O problema aquí non é a palabra que se utilice, o problema aquí é que se colou nas axendas. E se colou de repente, apareceu como con un gran estruendo nos medios de comunicación e casi sin que ninguén o esperara. Entón, sí que é verdade que o Partido Popular o colleu un pouco co pé cambiado, cos deberes sin facer e anunciando así a toda velocidade cousas, non? Pero, claro, a cuestión é que xa se levaba tempo anunciando que isto que estaba chegando a unha situación moi importante, moi difícil e moi insoportable. Eu creo que sí que vai haber un antes e un despois. Eu creo que o feminismo en este momento tomou outra vez os folgos, o sea, colleu, inflouse e colleu a forza necesaria para avanzar e porque é o motor de cambio da sociedade. Vexámolo por donde vexamos, non hai nada que transforme a sociedade máis que o feminismo se somos capaces de ver con perspectiva histórica o que leva acontecido ao longo do tempo. E efectivamente, cos homes hai que contar como non son os nosos compañeiros. Agora ben, non todos temos por que ter en cada momento o protagonismo. En este momento nós coidamos que o protagonismo é das mulleres e é un momento fantástico para que as mulleres poidamos ir e ser visibilizadas ca potencia laboral e ca potencia de coidados que nos temos. O debate, a charla está aberta, Eu penso que sí que pode cambiar moitas cousas. Primeiro porque é unha demostración de que a xente xa está farta do discurso, simplemente do discurso de que a igualdade está conquerida en España. Non é verdade, nin siquiera está conquerida a igualdade legal, a real xa non? Entón, a xente está farta xa de estar sempre renqueando e ir detrás das nosos políticos e políticas para que metan nas súas axendas un elemento prioritario, que é a igualdade entre homes e mulleres. E ten que estar aí. Eso é o que decía Carmen, conquerimos desta forma que se metan nas axendas. Eu sí que penso que ten que ser un impulso. De feito, estáse a cambiar o discurso inicial do partido no goberno con respecto a esta folga. Onte, Mariano Rajoy estaba desautorizando isto de a folga japonesa que decían as ministras e demais, non? E incluso a Igrexa Católica, o cardenal Osorno, estaba a decir que el pensaba que incluso a Virgen María apoyaría esta folga. Por qué? Porque os niveles de discriminación que sufrimos as mulleres en este país son moi elevados. Entón, eso ten que ter unha solución. O curioso é que o diagnóstico de todas as forzas políticas é prácticamente coincidente, porque os números cantan. Pero, claro, din, si pasa isto, pero como o solucionamos? Aí é o que faltan as solucións. E o que se pide con esta folga é iniciar o camiño das solucións. O camiño está iniciado, non estou para nada de acordo en que, que o Partido Popular é o culpable. Eu creo que se o Bloque Nacionalista Galego goberna na cidade de Pontevedra terá moito que facer en materia de igualdade. Hai moitísimas iniciativas que se poden levar en materia de igualdade, non solamente convocar a folga, ou non solamente utilizar e apoiar campañas que están totalmente, eu creo que en contra do bo gusto, da educación e realmente da igualdade, que é por lo que tenemos que traballar. Vostede de Ateacona. Sí, efectivamente, falaba de hoxe, ademais foi lamentable Tiveron un debate moi bronco hoxe, non? Sí, hoxe no Parlamento, precisamente unha responsable do Bloque Nacionalista Galego, a veces temos visitas no Parlamento de Galicia, que un Parlamento, que como di, o presidente do Parlamento quere que sea aberto, e temos moitas visitas escolares, e había nenos e nenas dunha escola pública galega. Estaba a primeira intervención que viron despois da pregunta ao presidente foi a dunha representante do Bloque Nacionalista Galego dicindo 3 veces esa palabra que diante dos nenos tampouco soa ben. No Parlamento de Galicia falar dunha campaña que pode ser en positivo, podería ser para aunar esforzos, para traballar por todas aquelas cousas que realmente temos que traballar en igualdade e non deixar o traballo que moitas veces desacredita o noso traballo, cosas como esas, eu creo que desacreditan o traballo que facemos todas as responsables que temos algo que dicir ou algo que facer con respecto a isto.
unha manifestación contra o Partido Popular, parece que é unha manifestación contra o Partido Popular. Eu creo que hai moitas medidas, o Pacto de Estado, falando de violencia de xénero, que tamén é un dos puntos importantes desta manifestación. Creo que hemos dado un paso importante, e non solamente dende o Partido Popular, todos os grupos políticos, porque ao final foi unha aportación de numerosos responsables de todos os eidos, especialistas, expertos en todos os eidos que compareceron no Congreso, nos Diputados e no Senado, e que todas as forzas políticas dende o título do propio pacto consensuaron para poder chegar a un acordo. Eu creo que ese é o espírito para traballar con respecto a todo. Ese é o espírito para traballar, por suposto, en igualdade. Que se están facendo cousas, por suposto que sí. O Pacto de Estado aprobado no mes de decembro no Congreso é o mellor exemplo. O mellor exemplo xa está en vigor con 1.000 millóns de euros de presuposto. Exactamente igual ca lei da convivencia, participación que temos no sistema educativo galego. Temos unha lei galega, unha lei de igualdade. Eu creo que hai un soporte legislativo moi importante que debemos ter en conta para que todas aquelas iniciativas que queramos levar a cabo e todas aquelas iniciativas que queramos pôr en riba da mesa en positivo, debemos ir todos a unha, todas as organizacións políticas, todas as organizacións sindicais e todas as asociacións de mulleres, e dar un exemplo á sociedade de que estamos unidas, porque as mulleres do Partido Popular, hai moitas mulleres que tamén están en paro, moitas mulleres que sufren violencia de xénero e moitas mulleres que sofren esos problemas laborais que nos pasan a todas, non solamente as organizacións sindicais, co cal creo que o esforzo ten que ser de todas e debemos estar unidas con respecto a isto. Unirvos á folga e estaríamos todas unidas na folga. Eu lle vou decir, se non houbera ningunha consigna contra o Partido Popular dentro da folga que xa ha habido en Vigo o domingo, eu iría a folga, pero non é o traballo, o esforzo non é realmente a prol da igualdade, senón que é contra o Partido Popular. Esa é a tristeza da organización desa... Non penso que seña contra o Partido Popular, é contra o partido no goberno, que ten que poñer en marcha as políticas públicas que podan modificar as cousas. Estás falando, por exemplo, de violencia de xénero. Personalmente considero que o pacto é moi cortiño. Os 1.000 millóns de euros repartidos entre todo o que se ten que meter non chegan a nada. Pero ademais, se vemos o número, os datos que deu, o pasado 25 de novembro deron os datos de Biogen, que é o sistema de vigilancia das vítimas do Ministerio do Interior, e falaban de 480.000 aumentaron as denuncias, e de 55.000 denuncias activas en ese momento, as 400 e pico mil nos últimos 10 anos. Temos 1.100 mortas, é o que conta a sociedade civil, porque o goberno empeñase en non contar como víctimas a persoas que son víctimas. Diana Kerr non é víctima para o goberno de violencia de xénero, porque a matou un desconocido, vale? Pero dai a modificación legislativa que se aprobou no pacto precisamente para que non haxa unha... Todavía non está. Bueno, está en iso. Pero Diana Kerr, por exemplo, non conta como víctima de violencia, porque a violou e a matou un estrano, vale? Entón, hai que cambiar moitísimas cousas. E o primeiro que hai que facer é transparentar todos os problemas que hai. E unha cousa que está a facer o goberno é intentar poner escollos para que non teñamos nin datos. En materia, por exemplo, de brecha salarial, os datos están máis que publicados, brecha salarial, mira, eu son portavoz da Comisión Técnica de Igualdade da Administración Xeral do Estado. Comisións non firmou o Plan de Igualdade, o segundo Plan de Igualdade da Administración Xeral do Estado, porque hai unha negativa da función pública para estudiar a brecha salarial de xénero no ámbito da administración. Vale? Non hai, non se estuda. Existe, sabemos que existe, pero non se estuda. Vale? Hai unha especie de opacidade absoluta sobre todo o tema retributivo, que non se quere sacar e aflorar. Entón, o movimento se demostra andando. Eu non penso que se estén a facer cousas, porque o que se fan son medidas que son estéticas, e se sale a cando surge algún problema, decir, vamos a decir eso, a facer unha declaración. Pero logo, cando se rasca detrás, non hai políticas. Dentro da función pública, que hai desigualdades, eu creo que hai un amparo legislativo importante, e non podemos dicir que hai desigualdades dentro da función pública. Eu entendo que pode haber, ten que haber... Porque os componentes do salario de un funcionario ou unha funcionaria é o salario base, que non hai diferencia,
a antigüedade e os trienios que son de igual valor, pero logo dentro de cada horquilla de grupo profesional hai un montón de complementos específicos diferenciados e os homes están nos máis altos, vale? E hai un montón de niveis e os homes están nos máis altos. Entón, a nada que se estudie, surxe o problema. E tamén en carreira profesional, mira, as inspectoras de Facenda dunha promoción fixeron un estudio de canto tardaban en promocionar elas e eles. Elas tiñan as mellores notas, eran as primeiras. Estuvo moito tempo colgado o estudio no Instituto de Estudios Fiscales do Ministerio de Facenda e demostraron que eles tardaban moitísimo menos tempo en ser nomeados como xefes de equipo ou en outras responsabilidades e en comisión de servicios, vale? Postos a dedo. Mentras elas, que eran as que tiñan as mellores notas, tardaban moito máis tempo en promocionar. Entón, aquí se trata de ter os datos necesarios para estudalo todo. Porque a lo mejor cuando las mujeres... No, pero las mujeres efectivamente acabamos a carreira, empezamos a traballar, igual que os homes, non? Empezamos a traballar, empezamos a ter experiencia, a alcanzar postos de traballo cada vez mellores, e na etapa na que eu lles comentaba que a brecha aumenta na etapa da maternidade. O que sí que teñen que poñerse son esas medidas de conciliación, esas medidas de corresponsabilidade, ese esforzo, o esforzo ten que ver para que haya esa igualdade laboral. Pero non están, entonces... A ver, hemos pasado, solo en Galicia, na nosa comunidade autónoma... Os datos son os que son. De 27 casas niño para... Son no medio rural. Te poño un exemplo. 27 casas niño para o medio... Bueno, máis que salarial, eu diría laboral. Laboral e salarial, está aí. Podo dicir, as medidas de conciliación se están poñendo. Se hai medidas non funcionan. Non funciona. Se hai medidas non funcionan, solamente vendo os datos non funcionan. Unha persoa que veu a o Club Financiero de Vigo, o Círculo de Empresarios de Galicia, e precisamente unha responsable da CIGA decía: ha habido moitísimas melloras, hai moitísimo que facer, pero hai unha gran melloría e os datos cada vez son máis positivos. Esa é unha realidade. Os datos cada vez son máis positivos. E hai máis medidas encima da mesa, pero que o fundamental neste eido da igualdade é a educación. Se as medidas son máis positivos, es que, vamos a ver, as políticas de conciliación non son políticas de igualdade, vale? As políticas de conciliación son políticas para as mulleres ou políticas para as familias, que o que consiguen es que as mulleres sigan responsabilizándose de unha forma, porque é que cando se analizan as políticas de conciliación, as medidas de conciliación, que nesas collen as mulleres, entón consolidan... Por desgracia, somos as que estamos coa cara. Por desgracia non. Agora mesmo, ese dato da brecha salarial, laboral, da que eu falaba, dase... Por desgracia non. Mira, eu vou facer unha pregunta. Por que as mulleres, cando teñen un fillo, as obligamos, as mulleres traballadoras, a coller 6 semanas obligatoriamente na casa, e por que os homes, cando teñen un fillo, non teñen obligación de quedarse na casa? Por exemplo, obligatoriamente, o permiso de maternidade e o de paternidade. Mira, as parellas xóvenes son moi igualitarias mentras non teñen fillos ou fillas. No momento que nace o primer fillo ou filla, estas parexas xa se consolidan os roles. Elas xa pasan a ser as cuidadoras e eles xa pasan a ser os sustentadores. Pero por qué? Porque a sociedade xa lles obliga desde un principio. A sociedade está cambiando, creo que non. Precisamente, a sociedade está cambiando e agardamos que ese cambio teña que ver coa gran movilización que vai haber mañán o día da folga. Eu creo que esa é o clave. O respecto do pacto... O respecto do pacto, non é por iso, é que non me gustaría ter que interrumpir a súa argumentación, claro, polo tempo, sería profundamente incómodo para min, porque nos queda un minuto, 10 segundos, nada. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 segundo. Volvemos de seguido en Contrastes no último tramo deste programa de hoxe tan interesantísimo. E afrontamos xa o último bloque deste Contrastes de hoxe. Estamos a falar da folga do 8M, das innumerables razóns e motivos que nos levan ata aquí e, por suposto, entre outros, o que se refire á fenda salarial ou á violencia de xénero, que son dous aspectos que, precisamente,
foron os máis citados polas nosas tres invitadas nesta parte do debate de hoxe e que lembro unha vez máis son Marián García, Carme Fouces e Pilar Seoane. Estou empeñado en mudarlle o apelido. Perdón. Feito o recordatorio, imos rapidamente ca enquisa, que senón queda atrás e logo non hai maneira de metela. É curioso, pero a sensación que tivo o equipo que foi ás rúas esta semana a preguntar a xente a propósito dos motivos deste chamamento a folga de mulleres o 8M resulta como mínimo rechamante en cuanto a determinados niveis de falta de conciencia. Moi chamativo, miren. Si las mujeres estamos en inferioridad para todo, en el trabajo, en todo. Me parece muy justificada y hay que asistir todo el mundo. Por supuesto. Yo estaré ahí y animaré a todo el mundo a que lo haga también. Que debería de celebrarse. Sí, todo por los derechos de la mujer. ¿Qué quieres que te diga? Lo veo muy bien. ¿Ustedes van a hacer algo ese día? Los días no estamos aquí, que estamos de viaje, si no íbamos con la pancarta. Principalmente non acudir a... Bueno, eu son estudante, entón non vou ir a miña xornada estudantil e despois sair á rúa. Ven as concentracións que están convocadas ou as manifestacións. Dependendo das localidades hai unhas cousas ou outras. Y es que no sé ni qué huelga es. Pues si te digo la verdad, no estoy muy puesta. Entonces tampoco te puedo decir muy en profundidad. Todo lo que sea huelgas para... Todo está bien. Es que no estoy al tanto del tema, o sea, no estoy enterado de si cobran menos las mujeres o cómo... No lo sé, no sé. Yo creo que no, yo soy autónoma y tengo que trabajar. Las niñas que trabajan conmigo, si quieren ir, están en su derecho de ir. Bueno, eu creo que non, sempre lle botan as culpas ás mulleres das cousas que pasan, pero levamos moitos anos esperando por la xente xoven, sobre todo. Y creo que está muy justificada. Entiendo que la mujer tiene que reivindicarse y que está más que justificada, sí. Sí, yo creo que sí, que va a tener un seguimiento masivo. En nuestra empresa al menos sí. En principio vamos a celebrar la huelga todas las chicas y nos van a acompañar los chicos también. Siempre está justificada. El problema es que solo se hace un día. Y siendo vosotras mayoría como sois, seguís consintiendo que el mundo siga como está. Desde logo hai opinións xapó, auténticamente xapó. E algunha outra que me deixame realmente perplexo, especialmente en xente xove, xente nova. Eso falábamos un pouco dos privilexios e de determinadas cuestións. A esas persoas que non teñen moita idea, que decían non sabían moi ben se as mulleres ou os homens, lles vería moi ben quedarse no seu posto de traballo e desaparecer todas as mulleres. E verían a ver que significa, o sea, o traballo que están a facer as mulleres ao redor deles, verían a gran diferenza, non? De que efectivamente as mulleres estaban a facer un traballo que o mellor eles nin reparaban nese traballo. De todas formas, de todas as persoas que saíron así, aí a gran maioría están a decir que é necesario que as mulleres den o puñetazo en riba da mesa. E o último home di que tería que ser todos os días. Que nos bota a culpa de non facelo, o sea, de non ser máis reivindicativas. Co que a min en costa, despois do que decías, de que ao mellor non... Eu a vexo moi ben, eu penso... En xeral está moi ben, hai unha toma de conciencia, pero o que me chama a atención é que aínda queden dous rapaces xóvenes e unha rapaza que contesten dese xeito, non? Eso entra dentro da estatística máis habitual e é bastante benévola, é bastante benévola, porque eu simplemente quería comentar unha cuestión ao respecto do que comentábamos aquí do pacto da violencia, que a mí sempre me pareceu que era un pacto, bueno, pues un pouco tinguido de marketing, con todos os respetos. Canto che toca a Pontevedra como cidade? A Pontevedra, no, porque son 1.000 millóns en varios anos, serían 200 millóns por comunidade autónoma, entre 364 concellos, pois queda pouco, pero independentemente deso, eu xa non me vou a meter no orzamento. Vamos a supoñer que o orzamento pois é o que... De igualdade, ten un orzamento... Temos un orzamento importante, temos un orzamento que proporcionalmente eu creo que é maior que o que invirte a Xunta nos seus orzamentos, o que invirte o Consello. Sí, pero independentemente deso, eu vou a dar por bo que porque o diñeiro sabemos que é o que é,
e tampouco podemos decir así dun día para outro, vamos a multiplicar por 10 ou por 5 ou por 20. O da Xunta de Galicia tamén aumentou, Sí, pero en materia de violencia de xénero máis de 3 millóns de euros en 4 anos. Vou a dar por bo que se fai un esforzo orzamentario e que se mobilizan unhos millóns, os que considero que se poden mobilizar para facer o... Gustaríanos que foran máis, pero vamos a ver que eso é a cantidade que é necesaria. Ben, pero que o problema desto é que si se aplicara a lei galega ou a lei estatal tal como está diseñada, xa non facía falta nada máis, porque xa está prácticamente todo recollido na norma. Todo. A maioría das cousas... Tiene que haber unha reforma legislativa, no Pacto de Estado así se reflicte, se non, Diana, que non podería ser reconhecida. A daqui sí que hai modificación. A daqui sí. A daqui sí que se recoñecería como vítima de violencia. A cuestión... A nosa lei galega é moito máis amplia. A cuestión é que, sí, a 2009 é unha lei bastante máis avanzada. 2007. Bueno, a 2007, perdón, porque si é verdade que, bueno, partíamos da de 2004 e se foi mellorando, non é porque... Pero está mellorada aquí cada... Pero que a min o que me parece dramático que agora, despois de toda a fanfarria, que me pareceu hasta bueno, pues doloroso, porque ver que xa temos unhas normas que se podían aplicar e que están sin aplicar e ahora de repente se vende todo isto do Pacto de Estado, ahora resulta que todo se vencella a que se aproben ou non se aproben orzamentos, cando a propia ministra dixo no seu día que independentemente que se aprobaran dende logo que sí, que se aprobaran ou non se aprobaran os orzamentos que se iban a aplicar. Pois as últimas declaracións na última comparecencia a finales de enero, eu personalmente, polo miúdo. A da semana pasada é que apela á responsabilidade do resto dos grupos da Cámara do Congreso para aprobar os orzamentos e sacar adiante o Pacto de Estado. Eso son as últimas declaracións. Pero en realidade sí que xa hai unha aposta económica en marcha firme. Hasta unha burla. É dicir, é unha cuestión absolutamente... Penso que ti puxeche o dedo en unha llaga que é a do incumplimiento legal, porque é o que decía ao principio, os dereitos están recoñecidos, legalmente recoñecidos, pero non se poden executar. E non se poden executar porque non temos os medios para poder facelo. Era o que decíamos antes. A que te refires concretamente? Porque eso tan xenérico, hai legislación ampara, non? A que te refires concretamente? As mulleres, por exemplo, se se queren incorporar ao mercado laboral, non o fan nas mesmas condicións que os homes. Porque os empresarios ou as empresarias, cando unha muller, unha moza, vai a unha entrevista de traballo, non ven a esa muller ou esa moza e o seu currículum, ven a unha potencial madre, a unha potencial cuidadora e que vai a faltar o traballo, vai a estar máis distraída con outras cousas que non son as da empresa. O que pasa, mira, cando as mulleres empezan a traballar e teñen fillos, as mulleres rebaixan en todo, rebaixan en salario, rebaixan en cotizacións, rebaixan en todo, pero curiosamente aos homes non lle pasan cando teñen un fillo. Entón, unha das cousas que tería que facer o goberno, en este caso o goberno, porque é quen pode aplicar as políticas públicas, unha das cousas que tiña que facer era poñer os medios necesarios para que esas mulleres puideran optar en igualdade de condiciones que os homes. Entón, aí teríamos que ter servicios públicos de proximidade que permitiran o cuidado deses nenos e nenas ou das persoas maiores. Non coñezo servicios públicos de proximidade que se están a pôr en marcha e que duns anos a esta parte... Mira, eu coñezo un montón de xente que ten persoas maiores dependentes que tardan 2 ou 3 anos en poder reconocerlles a dependencia, que non teñen medios económicos para poder pagar a atención desas persoas, incluso o goberno do Partido Popular quitoulle incluso a cotización ás cuidadoras, co que pagabanlle moi pouquiño e agora nin siquiera van a ter dereitos de xubilación. Están a punto nas 7 grandes cidades de ter unha residencia a maiores e non só iso, senón que estaremos a punto, pero que non hai, vale? E as mulleres, no momento da crise, o que se fixo foi mercantilizar todos estes servicios co que moitas mulleres tiveron que asumir. O que son estes cuidados e, ademais, traballar fora. Para colmo, nos venden a moto de que o contrato a tempo parcial é un contrato de conciliación, mire, non? Porque cando un vai a EPA, resulta que este montonciño é o que di que as mulleres que están a traballar a tempo parcial porque non encontran traballo a tempo completo, vale?
non é porque queiran quedarse na casa cuidando a ninguén, é porque non, eu creo que os datos pero do a emprego maioría que non melloraron, encontran non? traballo a tempo completo. Os datos do emprego melloraron, esta reforma laboral da Sí, que pero moitas cales son veces os salen como salarios? demoníaca, e a realidade é que se está creando emprego neste país, Mira, non? eu son directora dunha oficina do SEPE que decía el, se che conto que son as nóminas, e o paro que cobra a xente, que están moitísimos en niveis de topes mínimos, porque os salarios son pequenísimos. Nos desfiles por debaixo de 4, o sea, de 1.200 euros brutos, aí está o gran montón de mulleres, e de aí para arriba están as homes. O 45% do persoal do Servicio Público de Emprego Estatal, o 45% cobra menos de 1.000 euros ao mes. De funcionarios. Dos vosos compañeros. Funcionarios e funcionarias. Homes Do e Servicio mulleres. Público de Emprego Estatal. Maioría mulleres porque somos casi o 70% mulleres. Cobran menos de 1.000 euros ao mes. Vale? Que era unha das cousas que lle decíamos outro día o secretario de Estado. Os datos son o 45%. Evidente que, vamos a ver, todo o mundo quixera... Somos os privilexiados, as privilexiadas, estamos a falar que cobramos todos os emprego meses. público. Todo o mundo quixera ter un consenso, porque eu creo que en este caso non é tanto a cuestión do confronto político, sino de intentar avanzar. Claro que todo o mundo quixera entrar dentro de as propostas en positivo, de intentar facer un consenso, de intentar... Pero que xa se intentou. Xa se leva moito tempo intentando e non estamos avanzando. Os datos contestan e nos dan... A realidade nos está abafando a todas. Estaránse facendo esforzos. Estaránse facendo esforzos. Creo que, vamos, hai un esforzo claro, unha aposta clara, e os datos a todos os niveles, o sea, sí que hai un avance. 80%, o sea, que os porcentaxes de mulleres que siguen estando nas estructuras de salarios máis baixos, de traballos máis precarizados e de xornadas laborais partidas, porque o ben non encontra traballo, esa porcentaxe sigue estable. En momentos de bonanza ou en momentos de retroceso. En momentos de bonanza, de retroceso. Entón, non depende do momento de bonanza ou de retroceso, non depende da situación laboral. Depende da estrutura laboral. Es que estamos falando de outra cousa. E a estrutura laboral vai dentro do que significa a legislación laboral. E é unha competencia directa dos gobernos que haxa en cada momento. Entón, se a estrutura laboral e o que a fórmulas de traballo que se poñen enriba da mesa no mercado laboral están penalizando, siguen penalizando porcentualmente da mesma maneira. En España se está creando emprego. En Galicia se está creando emprego. Pero que emprego se está a crear? A ver, se está creando emprego. Que emprego se está a crear? Eu lle pregunto, se está creando emprego, non está preguntando que tipo. Se está creando emprego. É un dato positivo. Se está creando emprego. A tempo parcial, un empleo precario, un empleo temporal. Unha situación tan catastrofista, lo están poñendo. Pues sí que está moi catastrofista, porque a nivel salarial non catastrofista permite. estaba con los datos de paro que teníamos. Se hai unha melloría no emprego, os datos en Galicia da brecha laboral son moito mellores que no resto das comunidades autónomas. Un informe que sacou o 7 no mes de febrero, non me estou inventando nada. Fala de brecha salarial. De brecha salarial. Fala da brecha salarial que en Galicia é a sexta comunidade autónoma. A primeira é Asturias, que por certo Mira, en Galicia falan, por exemplo, os técnicos de Facenda nunha cousa que publicaron fai 2 días e o 28,7%. Estamos poñendo... Una pregunta. Todo isto sería máis doado de arranxar se un día, en lugar de un presidente, hubiera unha presidenta de goberno? Los sindicatos de Facenda, pero ese dato non é... Repito a miña pregunta. Xa lle di o goberno que non ha caído, pero bueno... Repito a miña pregunta para as tres. Isto non terá máis doado o arranxo se un día, en lugar de un presidente de goberno, hai unha presidenta de goberno? Se hai unha presidenta da Xunta de Galicia? Bueno, mira, en Vigo tuvimos unha alcaldesa que era Corina Porro e agora eu creo que dende o Partido Popular hai unha aposta clara polo papel da muller dentro das situacións de responsabilidade e para min é moi importante. Eu creo que sí, que habería un cambio. Eu vou a ser moi estética. Pero bueno, non digo nada, que con Alberto Núñez Feijóo estamos moi ben e con Mariano Rajoy moi estética en España. Pero bueno, as mulleres eu creo que sí. O feito de ser muller non significa creer na igualdade nin siquiera haber reflexionado sobre a misma. Temos exemplos clarísimos ter máis sensibilidade para gobernar e para legislar. De mulleres que estiveron a gobernar
e que non eran para nada sensibles ao tema de igualdade de xénero. Entón, polo tanto, eu penso que sí que, claro, que eu quero que señan mulleres, pero eu quero que señan mulleres comprometidas coa igualdade, e non Margaret Thatcher, por exemplo, non? É certo que, por exemplo, cando falaba antes do que acontecera no 75 en Islandia, cando en Islandia houve esa gran movilización de mulleres, que houve mulleres que se marcharon, que non traballaban, e se marcharon de casa ás 8 da mañán e regresaron ás 10 da noite. E non pisaron casa. E había as caixeiras dos bancos, vían como os seus xefes tiñan que ocupar o seu posto para atender as... Iban elas de clientas para observar como o seu xefe facía o traballo que ela estaba facendo. Por eso nos parece moi interesante que sexan as mulleres, que se visualice as mulleres. 5 anos despois, a primeira presidenta a primeira ministra de Islandia era unha muller. E Islandia, bueno, pois nos leva moita vantaxe en políticas de igualdade, en políticas de equidade de xénero e de todo, en todo. Ten os problemas como en todas partes, evidentemente, non é jauja, tampouco vayamos aquí a pensar que aquelo é o paraíso, pero sí que é certo que desde o punto de vista da estructura, do que se pode facer legalmente, despois moitas veces as sociedades teñen unhas dinámicas difíciles de manejar, pero desde o que se pode facer legalmente, cúmprese, eso partimos desa base, non se cumpre, a legalidade non se cumpre. Vale, é máis, necesitamos un pacto de Estado para volver a poñer a lei en riba da... É dicir, o pacto de Estado recolle prácticamente o 100% da lei. Menos 2 ou 3 melloras. O pacto de Estado de que pacto de Estado? Da violencia. O da violencia. O sea, necesitamos un pacto de Estado para recoller o que xa estaba na lei. Pois parece que non se debe estar cumprindo. No, pero para nada. O Pacto de Estado toca un montón de 214 medidas. Non, para nada. Son un montón de medidas que traballan enfocados nas forzas e corpos de seguridade do Estado, na formación no profesorado, na educación, perdón un momento, na cultura, no eido do laboral, no eido legislativo, porque había puntualizacións que, como ben dicía a nosa lei galega do ano 2007, sí que reflite que unha vítima de violencia de xénero está recoñecida como tal, sen ter que ter unha relación de parella ou unha relación sentimental. E va a haber unha modificación legislativa para eso. O Pacto de Estado recolle todo iso, non solamente modificacións legislativas, recolle moitas propostas que saliron das comparecencias de todos os grupos, de todos os profesionais e todos os expertos. Entón, bueno, non solamente un tema, non, é un tema transversal. Non recolle un tema, recolle todos os temas que son transversais á igualdade. Non, a literalidade, non, va máis alá, como a literalidade da lei. Vai moito máis alá. Ni se cumple a lei de igualdade, ni se cumple a lei de violencia, ni se cumple a lei de dependencia, non se cumple nada. Entón, o problema que temos en España é que non se cumplen as leis. Ese catastrofismo, es que eu estou tan en contra dese catastrofismo. Non se cumple nada, non se cumple nada. Estamos a recurrir todos os días o incumplimiento. Mira, vou poñer un exemplo. Eu creo que algo se cumplirá. Na Administración Xeral do Estado hai un protocolo de acoso sexual e por razón de sexo publicado, un acordo de todas as organizacións sindicais coa Administración, publicado no BOE desde, creo que foi en xulio de 2011. E non se aplica. Non, é que ese protocolo tiña que leválo o goberno a Real Decreto, porque a Lei de Igualdade di que ten que levarse a Real Decreto que entrará en vigor aos 6 meses da publicación do Real Decreto. Pois queres pensar que o Real Decreto, a pesar de que o Partido Popular fixo Real Decretos como churros no primeiro goberno... Vostede cree que unha persoa que sufre acoso laboral ou en Galicia, ou el resto de sexual, perdón, sexual, non entendí, non pode facer nada, non se fixo Real Decreto e non está desamparada legislativamente. Non temos protocolo, pero está publicado no BOE e se di que o hai. A ver, non se pode facer moito. E hai que cumprir, non se cumpre. Pero non hai un desamparo recoñozcamos, pero estamos a falar, non estamos a falar de desamparo, estamos a falar de que non se está cumplindo a norma. Eso é indiscutible. Como que non se cumple a norma? Se dicindo que non se aprobou un protocolo, un Real Decreto, que non estaba protocolo. Está publicado no BOE. Está publicado. O protocolo de acoso sexualaje está publicado no BOE. Pois falta que o goberno o eleve a Real Decreto para que seña de aplicación.
E de 2011 ata agora non o elevou a Real Decreto. Permítanme, están moi borcadas últimamente no tema da violencia. Claro, no tema da violencia, que é importantísimo, sen dúbida, pero entendo que sería bo que faláramos tamén, aunque sexa un anaquiño, un intre que non queda moito tempo tampouco, da fenda salarial, porque evidentemente é outras das cuestións básicas. É unha fenda que, por exemplo, en Galicia, datos que están publicados por diferentes xentes sociais, está entre 4.000 e 5.000 euros o ano, menos que gana unha muller con respecto ao soldo dun home. E a ministra Báñez vende a afirmar unha cousa que chamame moito a atención, e gustaríame que falaran sobre iso, que a maternidade é a causa principal da fenda. Para titular de emprego a diferencia non está nos salarios, senón, de algún xeito, vostede hai un rato fixo esta reflexión, senón polos complementos e pluses por antigüidade ou disponibilidade aos que as mulleres teñen moitas veces que renunciar precisamente para manter a súa faciana, a súa laboura como nais. E que remedio podemos ter ante isto? Porque claro, o mismo xeito estamos xogándonos ao rejuvenecemento da conciliación, da corresponsabilidade, e que na dependencia tamén, non? Eu creo que é un factor fundamental, un factor clave para que isto dixe de producirse. Esa é a única realidade, dende logo, a educación. A educación é básica, a educación nas escolas, a educación en todas as administracións, e dende logo en toda a sociedade en xeral. Se nos mesmas, nas nosas casas, tratamos un xeito diferente os nenos e as nenas, e se damos unhas responsabilidades a eles e a elas, e facemos todo non facemos o traballo real que temos que facer todos e cada un de nós, e a sociedade en general e a administración, eu creo que debemos estar moi unidos para que isto deixe de estar. O problema non é... As pelis de Disney, que agora son as pelis de Disney. Bueno, eu creo que facemos unha serie de cousas que, é dicir, nós por unha banda lle lanzamos un discurso e unha educación aos nosos nenos e as nosas nenas, e por outra banda temos totalmente basculado, tanto desde o punto de vista do cine, das series, da literatura, das cousas que incluso das lecturas e das redes sociais, por suposto, con unha mensaxe totalmente contradictorio. Entón, aí temos un problema. Aí temos un problema grave, porque podemos meter moitísimos recursos no ámbito educativo que ao final se nos están escapando, Acaba de aprobarse tamén un proxecto moi importante en publicidade nos medios de comunicación, porque é verdadeiramente un traballo que ten que facerse dentro dos medios de comunicación en igualdade, en educación en igualdade, porque... Perdón, es que nos fomos o tema, empezamos a falar de... Publicáronse estes días, por eso a ministra o di, un estudo en Dinamarca, outro na Universidade de Chicago e outro da Universidade de Estocolmo, que van precisamente que cargan o peso da fenda salarial non na maternidade, no cuidado que teñen que ter as mulleres, porque o feito de parir non influye no salario, e que logo, no momento que teñen os fillos ou as fillas, ten que seguir cuidando. Entón, aí é onde empeza a rebaixar todo. É fundamental, por eso é fundamental, a corresponsabilidade desde o nacemento do neno. Mira, hai unha proposición de lei presentada no Congreso dos Diputados, apoiada por todos os partidos políticos, menos polo Partido Popular, que non se permite a tramitación, que é unha lei de permisos iguais e intransferibles en nacimiento e adopción. Unha lei que dice que tengan la misma duración del permiso, 16 semanas, que tengan la misma parte obligatoria, 6 semanas, que tengan a misma... Y esa se propuso en el Congreso de los Diputados. Está en el Congreso de los Diputados, se presentó, pues no sé, hace 2 o 3 meses. Está ahí presentada, ¿vale? Pero esa ley no se tramita. Y se habla de que sean intransferibles os permisos, de forma que cada miembro da parella poida ter o mesmo permiso. Desa forma, o neno, se a nai está 4 meses, o pai está 4 meses, e ademais suman as vacacións ou a lactancia, pode estar un ano na casa, precisamente cuidado ou cuidada porque máis os quere, non? Que sería o millor. Estamos todos e todas de acordo en que para a crianza de un bebé, o millor é súa nai ou seu pai. Esa é a medida estrella que pode romper a división sexual do traballo. E iso é tan importante como cando unha persona nova
en idade de procrear, sea home ou muller, se pon diante de un empresario ou empresaria para que a contrate, esa persona ve sempre... se rompe a discriminación estadística. Dice, sexa home ou sexa muller, poden, no momento que teñan un fillo ou unha filla, pois van a ter que irse a súa casa 4 meses. Entón, aí xa a cousa... E iso cho dicen as empresarias, dicen, eu vexo... E os empresarios, pero bueno, as empresarias tamén... Dicen, eu vexo unha moza nova e a min se me encende unha lucecita. Pero aquela de porque Madrid, sei que se me vai presidenta marchar. das asociacións de empresarios de Madrid, que o dixo, eu non quero mulleres entre 25 e 45 anos. Porque non, porque son máis, Iso pensarán moitos empresarios, moitas empresarias. É un elemento que se chama discriminación estadística. Claro, precisamente, pero si legislativamente se aporta a posibilidade de que os pais tamén obrigatoriamente teñan que irse á súa casa a coidar, aí xa empezamos a diluir esa fenda. Porque entonces xa empezamos a ver os currículums. Porque xa non nos vamos a quedar tanto ca posibilidade de irse para casa. Pois esa é unha medida interesante, claro que sí, pero esas medidas... O PP non a quere. Bueno, non a quere, xa debatiuse no Congreso dos Deputados, sabeu, non o coñezo, ou polo miúdo a medida, non pode dicir, me parece unha medida estupenda se non o coñezo, así é unha proposición. Carmen Quintanilla, cando era presidenta, Carmen Quintanilla, eu coñezo moito a Carmen Quintanilla, porque eu pasei moito tempo precisamente con o tema de permisos negociando no Congreso dos Diputados con todos os partidos políticos prácticamente, menos con Bildu, me parece que non houve forma de quedar, co resto estiven en 2 legislaturas con todos. E Carmen Quintanilla, cando ela era presidenta, aprobouse unha proposición no de lei de todas, por unanimidade, que decía que había que equiparar os permisos, que tiñan que ser iguais, vale? Isto está traballado incluso polo interno das mulleres do PP que están totalmente de acordo coa medida. E, sin embargo, sistemáticamente se para e non se desbloquea. Entón, unha cousa que podedes facer as mulleres, isto non é un ataque contra o PP, se fora outro partido político o que fixera isto, tamén o estaría criticando, vale? Que non é un ataque contra o PP, é o ataque contra quenes descoñezo completamente o texto de algo que non, a poder sacar unha medida que é a medida máis importante. Non coñezo a medida, non agora o goberno vasco, por exemplo, vai non meter na lei de emprego público do goberno de Euskadi, van a meter a lei os permisos iguais. Está anunciado. Aragón me parece que tamén vai non meter tamén en Galicia, para os homes o permiso de paternidade tamén aprobouse, non? Sí, pero en Galicia o que se fixo na lei de emprego público de Galicia foi a ampliar o mes que estaba suspendido en España, a lei 9/2009, estaba suspendida a aplicación e de feito o PP non o aprobou hasta que Ciudadanos no pacto obligou a que se desbloqueara o que é a aplicación da lei 9. Pero estaba suspendida a aplicación e aquí en Galicia, cando se aprobou a lei de emprego público de Galicia, sí que se puxo xa o mes para os traballadores e os traballadores públicos da administración. Claro, pero no momento en que eso se pode intercambiar e que o disfrute as mulleres, aí empezar a hacer. Claro. Claro, non, pero de aí as medidas das que falábamos, de corresponsabilidade, o claro, pero é moi importante que desde o legislativo teñan claro. Aí sí que fai falla unha. Pois podería ser que mañán, despois da zona que vai ter o que acontecerá nas vindeiras horas con esta folga do 8M, pode que asistamos a posibilidade de que de repente se desempolve esa idea que penso ten que poñer de acordo absolutamente a todos os grupos políticos. En algún momento terá que ser así. Probablemente tamén terá que ocurrir que algún día teñamos que ter unha presidenta do goberno, unha presidenta da Xunta de Galicia. Estou absolutamente persuadido de que por aí tamén está o camiño. Unha muller con perspectiva de xénero, non unha muller calqueira. No, evidentemente, non. Si, xa temos unha. Non falamos de Margaret Thatcher, está claro que non. Moitísimas grazas as tres por esta charla que pon o punto final, non, a vostedes, que son as protagonistas, e a todos vostedes por estar aí connosco. Este foi Contrastes hoxe. Falamos con unha das mulleres máis poderosas da provincia, Carmela Silva, presidenta da Deputación Provincial de Pontevedra, e logo falamos con Marián García, Pilar Seoane, e con Carmen Fouces, que tamén temos o noso poder, que tamén ten as súas responsabilidades,
e as súas opinións que foron tan interesantes e tan fructíferas neste Contrastes de hoxe. Que mañana vaya todo moi ben e ata a semana que ven, aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Grazas.